Boas estresadas, somos Alberto Dentía e voltamos outra vez máis ca nosa sección Non se estresen. O tema do cal vamos a falar hoxe, a verdade é que non é moi agradable, pero é real como a vida misma. Vamos a situarnos nun país chamado Kirguistán para falar do alacacho. Kirguistán é un país que se atopa en Asia, que fai fronteira con China, que xa non son algo máis. Pero se estamos un pouco perdidos ou perdidas, vai haber un mapa por aquí para poder situarnos. Que significa alacacho? Pois palabras textuales, colle e escapa. Podríamos estar falando de coller un bollicao nunha tienda e escapar sin pagar. Ou de coller uns calcetins de pingüinos e escaparte con eles postos. Pero non, estamos falando de coller seres humanos. En concreto, de mulleres. Coller mulleres e secuestralas para poder casarse con elas. O tema é tratado como un tabú. Moita xente coñece casos de raptos de mulleres para ser casadas. Sin embargo, é máis fácil manter un silencio e non falalo. Isto é porque a sociedade na que viven ve normal que unha muller que sea raptada se case coa persona que a raptou. E por que pasa isto? Porque unha muller que é raptada vale máis ben pouco á hora de pagar a súa dote. E si digo vale, porque si tásanas como si fueran un obxecto, por exemplo, un xarróns. E a dote non é ni máis que menos que unha cantidad de cartos ou de bens que tens que pagar cando te casas cunha persona. En este caso, son a familia do home, tenlle que pagar a familia da muller. É un dato bastante impactante. Unha muller que é raptada perde un tercio do seu valor. A mí o tema do valor das mulleres soname algo como isto. Señores, veñan e vexan. Temos mulleres ao 30%, que son boas, bonitas e raptadas. A maneira habitual de raptar a unha muller soe ser da seguinte maneira. Esa muller vai camiñando, da igual por onde sea, que sea un camiño sola, que sea polo medio do pobo, da igual. O que si vai suceder é que habitualmente o home, só o acompañado, só ir en coche, para ese coche e introduce a muller dentro del para poder raptala. Habitualmente o que suelen facer é levar esas mulleres para a súa casa e aí pois poden pasar varias cousas. Unha das cousas que suele suceder é que chaman a familia desa rapaza para que a convenzan para que teña lugar ese matrimonio. En outras ocasións a situación é aínda máis desagradable porque estas mulleres reciben malleiras e incluso son violadas para convencelas de que se casen con ese home. Pero xa só o feito de que elas pasen unha noite baixo o teito dun home quedará para elas como un estigma social. E moitas veces, para conseguir o seu objetivo, utilizan supersticións e mitos culturais. Por exemplo, deitan a unha boa na porta dunha casa para que ela non saia. Porque, supostamente, se ti pasas por riba dunha persona maior, vas a deshonrar a toda a tua familia. O resumo de todo isto é que elas van a ser totalmente culpabilizadas do seu rapto. Non sei a min a que me sona eso. Non é ata 2013 cando Kirguistán declara ilegal o alacacho, con penas de ata 10 anos de prisión. Sin embargo, como xa sabemos, as normas non soen ir acompañados do cambio social. Nese mesmo ano, os datos din que 11.800 mulleres foron raptadas aproximadamente. Para que este cambio social poda darse, necesítase unha base educativa, xa que os homes siguen considerando que o alacacho é unha tradición moi bonita. Algo así como en San Juan saltar a fogueira e comer churrasco cos amigos e cas amigas, algo así, pero realmente o que están intentando demostrar é os homes que son. E por outro lado, tampouco queren cambiálo porque sinten que é un símbolo de identidade da súa sociedade. E ata aquí o vídeo de hoxe sobre o alacacho, esperamos que aprenderades moito e volveremos a ver no seguinte vídeo. Chao!